O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Pois estamos a luns, 1 da tarde, como sempre, aquí en Radio Eume Tempo, para falar de literatura neste Recuncho dos Libros, que chega unha semana máis da man da Biblioteca Rivera Rouco e dunha das grandes especialistas da nosa vila, precisamente en literatura, a bibliotecaria Anabel Alonso. Moi boas. Hola, boas. Como a cada luns, Anabel, que nos traes hoxe, que recomendacións? Comezamos cos máis pequenos da casa? Sí, comenzamos cos máis pequenos. Traigo vos dous libros, un para bebés e outro para primeiros lectores. Para o de bebés, dunha serie moi coñecidísima, sí. Bluey, neste caso se chama A que jugamos, e é un libro para bebés porque ven de folla de cartón, contornos redondeados e tal, para que os rapaces, digamos, que empecen a usar os libros e a tratalos como se fose un xoguete ou algo así. Teñen solapas tamén, que se desplegan e se vai vendo como como avanza, digamos, a historia. Esta serie é unha serie de orixe australiana, moi coñecida, sí, que todos os nenos e papás tamén, coñecen, papás e mamás, que ten moito éxito na biblioteca, e temos bastantes exemplares desta colección, e temos como dous tipos de libros distintos dentro desta colección de Bluey. Unha para bebés con follas de cartón, sí, e outras para nenos prelectores con follas normais de papel tipo álbum. Entón temos, digamos, que eses dous estilos. E neste caso, este volumen xusto que vos traigo vai sobre o xogo e sobre a que se xoga, non? Entón, digamos que o protagonista, que é un can de raza Blue Heeler, non sei moi ben exactamente porque é de mascotas. Blue Heeler son a familia, o nome da familia. Sí, teño cero idea de razas de cans. Pois conta a historia de Bluey, que coa súa irmá Bandit, pois están durante o libro, pois están xogando a diferentes cousas, non? Por eso o libro se titula A que jugamos, o sea... Claro, e que ademais, para quen coñeza a serie de debuxos animados, claro, cada capítulo é un xogo, inventan un xogo, non? Sí. De feito, para os que temos nenos pequenos, despois hai que recrear o xogo na casa, así que... Pero bueno, son xogos moi simpáticos, temos xilófono máxico, aquí de todo. Pois, exactamente, este libro é eso, A que jugamos, a pluma máxica, todo eso. Sí. Está, eso, xa vos digo, pensado para bebés, e forma parte dunha colección máis amplia que temos, na que hai álbumes e outros libros para bebés tamén. Sí, hai de todo, hai tamén para pintar e pegatinas, aí teñen de todo. Esa era a recomendación en castelán. En galego, que nos traes hoxe? E en galego traigo vos un libro que é un clásico xa, pero non o tiñamos na biblioteca, que se chama Non fai falta a voz, de Armando Quintero e Marcos Omá. Marcos Omá é o responsable das ilustracións, neste caso, que lástima que non estivese desvendo o libro, pois son as ilustracións realmente moi fermosas. Este libro está pensado para rapaces e rapazas de 0 a 5 e fala sobre todo do contacto físico e de como a través do contacto físico e da comunicación non verbal se pode expresar os sentimentos, o amor, o cariño, non? Neste caso, os protagonistas, digamos, a protagonista é unha xirafa, e digamos que todos os animais do conto teñen a súa voz, pero esta xirafa non a ten, e digamos que coa súa crianza consigue transmitirlle todo o seu cariño e todo tal a través dos acenos, a través das caricias, a través dos abrazos, e entón, digamos que o libro fala sobre eso, non? E nos anima a darnos máis apertas, a darnos máis cariño, non? E unha reflexión que facía o autor de que a veces queremos que os nenos e as nenas nos digan que nos queren, pero a mellor a súa maneira de decirnos que nos queren é a través de un bico ou a través dunha aperta, non? E o libro realmente é un libro moi bonito, con
pouco texto, unhas ilustracións preciosas e moi recomendable. Tedes máis libros de Armando Quintero na biblioteca? Porque Sí, teñen esa temos colección de outros Caracol, non? Sí, temos outros libros para nenos pequenos, que son estes de Caracol e Bermiño, Caracol e, bueno, as historias de Caracol e outros animais, non? Sí que temos esa colección de Caracol de Armando Quintero. E para os que temos algúns aniños máis, que nos recomendas hoxe? Hai novidades? Hai clásicos? Que temos Pois hoxe? traigo vos dúas recomendacións, unha en galego e outra en castelán, como sempre. A de castelán, neste caso, é unha novela romántica de Andrea Longarela. Longarela é de profesión psicóloga, naceu en Valladolid, pero creo que me parece que vive en Salamanca, e ten unha serie de libros que son novelas románticas, eróticas e tal, donde se explora, digamos, as diferentes maneiras do amor, de coñecerse e todo isto. Neste caso o libro é Cuando despiertan las flores, e digamos que a característica máis específica ao mellor é que non é unha historia de amor tan clásica, porque parte como de unha situación de perda e de dor que logo se vai transformando, digamos, co cariño e co amor, ¿no? Se desenvolve no inverno, por eso Cuando despiertan las flores, digamos que é como unha metáfora no sentido de o inverno representaría como a dor e tal, e cando despertan as flores, cando chega a primavera, digamos que atoparemos de novo a felicidade ou o amor, a posibilidade de mellora, non? Unha proposta máis xitada agora que acabamos de deixar así un pouquiño tras o Día dos Namorados, non? O 14 de febreiro vennos aí como un anillo. Perfectamente, sí, totalmente. En galego que temos? E en galego traigo vos unha obra que no seu momento foi premio ai Dios, que se me acaba de ir da cabeza, pero Premio Torrente Ballester. Exacto, Premio Torrente Ballester en galego. Xa sabedes que este premio é un premio dos máis prestixiosos da literatura galega, que se dá a dúas obras, unha en galego e outra en castelán. En este caso a obra en galego que levou este premio Nailía, de Loli Rodríguez Rodríguez. Loli Rodríguez é unha muller que é mestra de profesión, pero non se dedicou a eso, senón que primeiro tuvo unha librería e despois aprobou unhas oposicións ao Sergas e é celadora no Hospital de Vigo. Empezou a escribir relativamente tarde, publicou o seu primeiro libro con 59 anos e este é a súa segunda novela, que foi merecedora deste premio. E, sobre todo, o xurado destacou desta novela as diferentes mulleres, a diversidade das mulleres que a protagonizan. É unha historia de historias, realmente, non? Hai moitas, aunque a protagonista, digamos, é Lía, que é nai, que é avoa, que é coidadora, está sempre todos aí, os papeles que ten unha muller na vida, verdade? Está sempre aí o mundo dos coidados detrás, pero representa como a mulleres moi diversas ao longo da novela, ¿no? E está escrita además con un estilo moi poético e con moi bo manexo dos diálogos e da narración, e me parecía unha boa recomendación. Pois mira, ahora que tamén se chega o Día da Muller, o 8M tamén é unha moi boa proposta para botarlle un ollo para falar iso do papel da muller. Sí, sobre todo por eso, porque son como mulleres que están atravesadas un pouco polas circunstancias políticas, sociais, pola vida, no? Polo íntimo e polas cousas que lle suceden que é a vida, no? Que xa sabemos como é. Hoxe non falamos de cómics porque martes, día festivo, mañá estamos de festa nos Pontes, tedes a biblioteca pechada por martes de Entroido, así que non vai haber publicación tamén no Facebook, como facedes sempre, pero sí que para mércores temos como sempre ese entreversos, e claro, cambiamos, eu non sei se nos imos a outro destino, porque a pasada semana falábamos de poesía internacional, hoxe
Poesía que made in Galicia. Poesía galega e además este libro foi o gañador do primeiro certamen do Uxío Novoneira das Pontes, o sea, que digamos que está moi ben sellado este libro a nosa vila, ¿no? Bueno, é o libro de Xosé Vázquez Pintor, Banzados, que como decíamos foi o primeiro premio do Premio Uxío Novoneira. É realmente un libro estupendo, a mí me encanta. Tuve a sorte, digamos, de asistir á súa presentación cando Vázquez Pintor gañou o premio e é un libro moi interesante. Pintor é un autor de agolada, profe, ten unha obra literaria extensísima, sí, tanto para infantil como para adultos, poesía, narrativa, ensayo, ten de todo. Talla, escribe artigos de prensa, é verdade que é moi polifacético. De todo. E con unha che de premios en todas as digamos, as facetas, ¿no? Moi importante os premios que levou no seu momento o Facho por teatro, porque empezou facendo teatro infantil, e neste caso pois este premio que se daba aquí nas Pontes de Poesía. É un libro de poemas que fala moito do pasado, da transformación do mundo rural e que realmente é unha delicia e doado de ler. Eu recomendo a calquera que se anime a botarlle un ollo a este libro. Sería interesante tamén recuperar algún día ese premio, non? Uxío Novoneira. Hombre, sería maravilla. Cantas edicións houve, ao final? Hubo 4 edicións. Pois mira, temos aí pendente un programa de falar dos 4 autores gañadores autores gañadores dese premio, se che parece. Tomamos aí nota. Que nos propose en Xoves de Libro e Película? Porque claro, antes falábamos de Bluey, que por certo Bluey tamén ten moitos capítulos e moitas cousas e moitos poderíamos traelo ao Xoves de Libro e Peli sin problemas. Perfectamente, poderíamos falar de Bluey, pero non nos quedamos con Bluey porque nos quedamos cunha película dos anos 80. Sí, traigamos a novela de Nora Ephron, Se acabó el pastel, que tuvo a súa versión cinematográfica a finales dos 80, protagonizada por Meryl Streep e Jack Lemmon, Jack Nicholson, sí. Unha peli que foi que conta un pouco a historia, o sea, se basa neste libro que conta a historia ficcionada, pero a propia que a historia da propia Nora Ephron, que estuvo casada co xornalista Carl Bernstein, que foi un dos xornalistas que fixo a investigación do Watergate. E digamos que na novela se conta o fracaso da súa parella, ¿no? dese matrimonio. Ela descubre de repente cando está esperando un bebé que o seu home ten outra relación e se dá conta de que todo o mundo sabía que existía esa relación menos ela, un clásico. E entón digamos que é unha, igual que todos os seus guións que moitos a mellor non sodes conscientes de que os guións son de Nora Ephron, pero todas estas novelas románticas que vemos, pues Cuando Harry encontró a Sally ou Tienes un email ou Julia y Julie, esas son todas novelas guionizadas, o sea, películas guionizadas por Nora Ephron e ten moitísimo sentido do humor e unha maneira de contar moi interesante, a verdad. Onde atopamos esta película? Onde podemos ver? Pois creo que a podemos ver en Filmin e a novela témola na biblioteca, o sea que animademos. Bueno, quen queira xa pode collela. A ver, chama a atención de que a película chamase de outra maneira, non? Cambiaronlle, bueno, en español se chama Se acabó el pastel tamén. Vale, que eu estaba buscando. En inglés a película se chama Herburg, pero en español se chama como a novela, Se acabó el pastel. Ti falabas de Meryl Streep e de Jack Nicholson, pero claro, eu boteille aí un ollo e tiñamos tamén a Kevin Spacey, non? Que tamén é un grandísimo actor, independente do faiga, Catherine O'Hara ou a mítica Riso de Gris, Stockard Channing tamén que tiñamos aí nesa película con uns actores estupendos. Non tuvo algunhas críticas reguleras porque se consideraba que era lixeiro o que contaba, non? Creo que tamén a veces ao mellor unha visión feminina sobre o mundo das relacións
podría ser que a mellor a algúns críticos lle parecese lixeira. Sí. Bueno, tamén falamos dunha película de 1986 que claro, as cousas cambiaron afortunadamente. Afortunadamente. É moito máis que teñen que cambiar, pero ainda nos queda moito por facer. A pasada semana falabas de Agatha Christie, desa desaparición da que nunca houve unha versión oficial, hubo varias, pero esta semana que segredos nos traes? Pois esta semana quería falar de Agatha Christie na súa versión de autora teatral, porque a coñecemos sobre todo polas novelas, pero foi unha autora teatral que tuvo moitísima repercusión tanto en Inglaterra como fora, ¿no? É mítica a súa obra de teatro La Ratonera, que estuvo en cartel desde o ano 52 ata o 2020, que tuvo que pechar a porta por culpa da pandemia, pero volveu a abrir de novo en 2022 e se mantén todavía en cartel. Debedes que ten o récord de ser a obra de teatro que máis tempo estivo en cartel. E despois outras obras de teatro, algunhas que son adaptacións de novelas, o sea, facía a novela e despois a adaptación ao teatro, e outras que naceron xa directamente para o teatro. Algunhas moi coñecidas como Testigo de Cargo, Cita con la muerte, Asesinato en el Nilo, que tamén deron versiones cinematográficas moi coñecidas, porque creo que debe de haber poucas obras de Agatha Christie que non se levasen en algún momento ao cine, non? Sí, ainda falábamos o primeiro día que falábamos de Agatha Christie, de que tamén vai rodar aquí por Galicia ese Asesinato de Orient Express versión española, non? Neste caso con Juan Cuartero aí. E, por exemplo, li un artículo moi interesante de como nos anos 50, principios dos 60, triunfou en España as adaptacións teatrais de Agatha Christie, que tiñan un éxito enorme e que supuxeron como, digamos, un acicate para os autores españois que se lanzaron tamén a facer ese tipo de produccións parecidas ás de Agatha Christie, que son sempre un pouco, no que é a estructura, moi parecidas. No primeiro acto hai un asesinato, normalmente, despois todos os personaxes parece que poden ser os culpables, e hai ao final como unha especie de resolución con certa sorpresa ou certo xiro final que nos sorprende, que ao mellor pongo foco, digamos, na persoa que menos esperábamos que puidese ser o asasina, non? Bueno, xa sabedes como funciona, digamos, o tema de o mundo Agatha Christie, e que tamén é moi atractivo sobre todo para o público, que claro, que tamén é por exemplo, falo dende a miña experiencia propia, que me gusta moitísimo este tipo de obras de teatrais e este tipo de novelas, que os que lemos este tipo de historias sempre andamos, pois mira, eu creo que o asasino é fulanito, en plan, saca aí as nosas dotes de investigadores privados, e sempre con esta cousa amable que teñen que non son cruentas, non son tal, esta cousa amable que teñen as novelas e nas obras de teatro de Agatha Christie. Aquí temos algunhas desas obras de teatro, por se alguén lle quere botar un ollo. Non estamos ao mellor moi afeitos ao teatro e é unha pena, porque é certo que o teatro se disfruta nos teatros, en vivo, en directo, claro, pero tamén se disfruta lendo, entonces animarse tamén a isto, e sobre todo porque foi moi influinte nos autores posteriores a ela, non? E de feito, despois fixeronse moitísimas series e moitísimas producións tamén que seguían esa orde, ese tipo de crimes que sempre nos retrataba Agatha Christie. Xa falamos aquí varias veces de Los misterios de Laura, por exemplo, unha serie que segue esa estructura. Sí, esa estructura de varios personaxes, moitas veces reunidos en un espacio do que non puderon sair, polo tanto un deles ten que ser o asesino, e digamos que todos teñen os seus motivos e tuveron a súa ocasión para que fose así, e entonces digamos está en averiguar cal deles é, non? E resulta moi entretido e un rato moi agradable, a verdad. Pois ímonos agora con textos locais, porque na nosa vila desta semana a quen temos? Bueno, non é que seña exactamente un texto local, porque Elena Quiroga non é unha autora local, naceu en Santander, aunque viviu prácticamente toda a súa vida en Galicia, pero no libro se fala das Pontes, entonces por eso traigo. Oxe forma parte, sí. Claro. Viento del Norte, que é o libro que vos recomendamos de Elena Quiroga, é unha novela que no seu momento foi premio Nadal, o sea,
sea, non é unha novela menor, xustamente. En 1984, Elena Quiroga foi a segunda muller que entrou na Real Academia Española. Foi unha escritora moi importante, que ademais tiña unhas temáticas sobre as injustizas, sobre a evolución da vida, sobre como a infancia e a adolescencia influen nos personaxes, moi interesante. Neste caso, en Viento del Norte está ambientado nun pazo en Ortigueira, e digamos que hai un momento que unha dos personaxes enferma e a mandan, xunto con unha criada que é a protagonista da novela, a mandan ás Pontes a facer como unha cura na montaña, unha cura de que lle deu aire fresco e todo isto para bueno, supoño que moitas veces temos falado desta cousa, no? Da xente que viña ás Pontes a tomar as augas ferruxinosas da Fonte das Boliqueiras, ou digamos ao aire limpo da montaña, no? E é moi interesante ver como describe a Vila das Pontes, que no libro llama Las Puentes. Algún van lle doar un pouco os oídos, que non escoiten iso. Pero bueno, me parece interesante. É unha novela clásica dos anos 50, con esta historia de amor entre o señor do pazo e unha criada, un pouco de un amor aí prohibido, en plan, diferentes clases sociais, claro. E bueno, me parece que podía ser moi interesante. É un español que está moi preñado de moitas maneiras de falar galegas, de moitas estructuras e de frases feitas e cousas de falar galego, e na que os personaxes están moi mimetizados coa terra, coa paisaxe, co entorno, e me parece que pode resultar unha lectura agradable. Sí, é curioso que nos propoñas iso, porque sempre estamos acostumados a que nos traes autores e autoras de aquí, non? Sí, digamos que dixemos, vamos a facer algo un pouco diferente. Claro, As Pontes tamén é protagonista, non só polo que fan os nosos veciños e veciñas, senón tamén porque tamén pode ser protagonista. De feito, aquí nas Pontes tamén se está utilizando, por exemplo, o lago, non, como escenario de moitas series, de películas. A verdade é que somos un plato fantástico para ambientar historias de todo tipo. E toca rematar, como sempre, botándolle un ollo a proposta que temos esta semana dos xoves na Biblio, porque chega unha grande contadora de historias para os máis pequenos e pequenas, chega Paula Carballeira. Claro, chega o mellor do mellor. Sí. O sea, Paula Carballeira é, aparte dunha autora teatral, e unha autora e fai narrativa e poesía, tanto para adultos como para infantil. Ten unha obra extensísima, empezou a escribir super nova, tuve a sorte de coñecela e de coincidir con ela en Santiago, e seguramente a mellor ou unha das mellores contadoras, non solamente de Galicia, sino de todo o Estado, no? De feito, conta moi habitualmente fora tamén da nosa comunidade. E nesta ocasión nos trae unha obra que se chama Tres irmáns, tres camiños e tres grandes perigos, que conta unha historia clásica de tres irmáns, o maior, o mediano e o pequeno, que digamos que a vida os pon diante de tres camiños diferentes, son eles distintos, e de que eses camiños implican, digamos, que tres perigos diferentes. E por aí vai a historia, ¿no? Para que tipo de público é? A partir de para cantos rapaces aniños? Pequenos, máis de 3, e me parece que, bueno, é unha ocasión única de ver a esta muller en acción, que é maravilloso, É fantástica. É fantástica como conta, eso, é unha clásico, o sea, do mundo dos contacontos, e que ademais non estuvo en moitas ocasións, a verdad, nas Pontes, o sea que Pois mira que temos cerca, que veciña de Fene, sí, bueno, non vive en Fene, pero no, sí, pero sí. Sí, pero aproveitade, que a verdad que paga a pena. Sí, e además foi recientemente, bueno, hai un par de anos, foi Premio Nacional de Teatro, coa obra As alumnas para adultos. É unha autora maravillosa, e aproveitade e vide a coñecela. Sí, porque ademais eu creo que aquí nas Pontes temos a sorte de que temos unha oferta cultural tan ampla, e por riba de todo isto, que
é incluso gratuita ou que nos costa moi pouquiño, non? Que se nos vamos a unha gran cidade, por exemplo, para asistir a un espectáculo de Paula, a mellor temos que soltar facilmente 10, 15 euros, e tirando polo baixo. Sí, non? sí, E aquí, completamente. Sí. E aquí totalmente Sí, gratis, o xoves ás 6 da tarde, como sempre. O xoves ás 6 da tarde, na Casa do Peso, vide porque vades a disfrutar moitísimo. Pois aí queda ese chamamento, e nós tamén deixamos aquí este recuncho dos libros desta semana, pero xa poñemos cita para a semana que ven, vindeiro luns, dende a 1 da tarde novamente aquí en Radio 107.5, nova edición das nosas recomendacións literarias. Graciñas, Ana Abel, como sempre. Gracias a vos. E ata o luns que ven. Ata o luns. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.